irmão quedaba sin casa. Entonces dali reclamábamos. Hubo mi padre, Manuel Prada, la mujer de él, Virginia Fernández, Oscar y Angelita Estevez, fueron casi los que más gente recibieron. A cousa era así, chegaban sin nada, vivían un tempo, tamén traballaban nas casas. Yo pouco tempo, de alguna maneira, a xente xunta un pouquiño de diñeiro cada un, prestaban yo sin ningún papel, compraban algún pequeño comercio, empezaban a traballar. A moitos lle foi moi ben, porque nese tempo había unha boa política social na Argentina, a educación era gratis hasta cualquier nivel, y los hijos en general se hicieron profesionales, fue mi caso. Yo tuve la condena de recibirme de abogado unos años después. Bueno, por certo, Manuel, seguramente se vostede di que hai tanto contacto entre a xente ali na Argentina, entre os que son daqui, seguramente coñece a Zulema, non? Zulema é máis que unha amiga para min. Sí, e para Tiberio tamén. É máis que unha prima, é unha irmá. Vexo a seguido, abrazámonos como irmãos. O que si Tiberio non ten a oportunidade de vela. No, eso non teño a oportunidade de vela así. Pero é curmá a súa, é a súa prima. Prima, é prima. Zulema, hola, boas tardes. Hola. Moi boas tardes. Boas tardes, sí. Moi boas, que vostede tamén fala galego, verdade que si, Zulema? Todo. Todo. Pois, Zulema... Hai moito eco. Hai eco? Ui, Sí. pois, a ver, intentaremos os nosos compañeros de sonido a ver se poden arranxalo. Zulema, vostede, mire, por favor, aquí está Tiberio, seguramente hai moitos anos que non se ven, por favor, dígalle algo. Hola, Tiberio. Hola, Zulema, ¿qué tal? Te estoy recordando con mucho amor y cariño. Pois nós tamén. Gustaríanos moito que viñerais dar unha volta por aquí. Vos sabés cuánto deseamos Oye, estar acompañados ese día. Cuándo vades a vir? Pues mira, hay que esperar un pouquiño máis. Oye... Tengo muy grande recuerdo de hace 3 años. ¿Y sí. Cristina, qué tal marcha? Cristina, bien. ¿Y la otra hermana? Todo bien. Bueno. Zulema. Sí. Bueno, vos días, que non sei se lle dixen boas tardes, porque aí vostedes están na Argentina e son días, non? Ainda non comeron, digo eu. Acá son as 12:15. Pois vos días, entón. Zulema, non vai vir a Romaría este ano? Non vou a ir porque queda moi lexos e non podo. Un pouquiño lonxe, sí. Pero con todo o corazón vamos a mandar un mensaje de 50 vecinos que vivimos acá. Estamos todos unidos ese día con los de albergaría. Es un día maravilloso para recordar. Eu acórdome que salín o 17 de agosto do ano 53. Quedaba bailando na festa no Pradafonte cando eu me fun. Ou seja que tristeza. Vostede, Zulema, deixou alberguería cando aínda se celebraba ali a festa, non? A festa, eu salí no ano 53. Estaba o pueblo intacto. Éramos todos moi queridos, moi amigos, e seguimos sendo acá. Zulema, vostede non está soa. Coido que Ricardo Rodríguez tamén está con vostede, non? Sí, viñemos, mis padres con 5 hermanos. Ellos ya no están. Estamos 2 irmãos e eu. E cas fillas que teño e cos netos. Viñemos moitas familias. E aquí estamos todos moi queridos e moi unidos. Oye, Zulema. Sí, que? ¿Y Merito está por aí? Merito no. ¿No está? No. Pues dile que... No me pueden comunicar con él. Dile que tengo muchas ganas de saber de él. Que tenemos llamado algunas veces y no nos sale. Zulema. Sí, hay mucho eco.
Bueno, eu voulle dicir unha cousa, Zulema. Este programa xa sabe que se ve polo canal internacional da Televisión de Galicia e tamén por esta canal internacional vai poder vostede e todos os veciños que non van vir a Romaría de Alberguería pois velo a través da televisión por este canal internacional da Televisión de Galicia. Zulema? ¿Cuándo lo dan Galicia pro mundo? Pois non se preocupe que nós a través deste programa teremos informados de cando sae esa romería de Alberguería, vale? Zulema, está Ricardo con vostede? Zulema, no, él está en otro teléfono. Zulema, un abrazo moi fuerte. Podo mandarlle un bico. Hola. Sí, diga, Zulema. Quiero aproveitar a mandarlle un saludo grande a todos los gallegos, a todos os veciños de Albergaría, que estamos todos con ellos ese día, y a toda España, y también aprovechar a esta Argentina querida que nos abrió los brazos a todos. Oye, Zulema. Sí. Te va a hablar, vais a falar o Manolo. Un veciño. Sí, Manolito. Quiero mandarte un bico muy grande. A ver qué me vas a decir. ¿Cómo estás pasando? Bien. Yo te decía que ibas a pasar muy bien. Así es. Ven en representación de todos os que están aí en Argentina, non poden vir. Zulema, moitísimas gracias, un bico moi forte, gracias por atendernos. Ata loguiño, vos días en Argentina. Bueno, buenas tardes en España. Ale, ata logo. Chao. Saludos para todos, un abrazo moi grande a todos os veciños. Moitas gracias, Zulema. Un Adiós. abrazo tamén para aí, unha aperta moi forte. Tamén por aí está Ricardo. Ricardo, boas tardes. Buenas tardes. Moi boa, Ricardo. Escoítanos tamén vostede dende Argentina, non? Sí. Vostede é irmán de Zulema. Sí. Sí. Dígame, Ricardo, vostede vota de menos Galicia, vota de menos Alberguería? Sí, me recuerdo de todo, sí. Sí. Non vai vir vostede tampouco, Ricardo, non? A Romaría do día 15. No, lamentablemente non se pode. Pero van facer algunha reunión familiar, as xentes que están aí de Alberguería en Argentina, van reunirse a facer unha pequena festa aí, aínda que sexa así máis familiar e máis pequena? Sí. Sí, van facelo? E cando... Vamos en... Sí. Sí, Ricardo, dígame. No, vamos a intentar, por lo menos tenerlo no recordo. Seguramente tamén os que aquí estean os estarán votando de menos. Tiberio, pode falar vostede tamén co seu irmán? Oye, Ricardo. Hola, como se vai? A túa filla, que está aquí, está moi contenta. Ela ten pena porque acabaselle xa o sábado a estancia aquí en Galicia. Sí. Ese é o problema dela, que non pode, ten que coller o avión o sábado e non pode estar á festa. Pero bueno, ela está contenta. Está aquí ao lado, está nos vendo. ¿Ah, sí? Sí. Ahora cando salgamos de aquí levámosla a Pontevedra. Son dos tíos. Bueno. ¿Y cómo andan todos por aí? Todos moi bien. Todos esos vecinos. Oye, e os outros dous fillos teus, que tal están? E a señora? Están en el colegio. Ya. Andan bien. Ricardo, moitísimas gracias por atender a nosa chamada. Esperamos que ese 15 de agosto, esa festa da Asunción, que non poden celebrar aquí xunto cos demais veciños que foron de Alberguería, pois sí que polo menos a recorden aí e a celebren tamén coa emoción que se vai sentir aquí. Un bico, Ricardo, moitísimas gracias. Ata logo. Zulema. Sí, Zulema, moitísimas gracias a vostede tamén. Pero coido que ten unha sorpresa para nós, non, Zulema? Sí. Sí? Pois a ver, déanos esa sorpresa. Que vai facer? Pois cantar a canción da Maruxiña. Pois veña, que nos aplaudimos. Escoitamos atentamente, Zulema, cando queira. Esa me cantaba miña mamá cando era chiquita. Ajá. Ai, Maruxiña, non vayas a erva, que ven o vento e toda che leva. Lévache a toda, non seas tola. Ai, Maruxiña, toda che leva. Todo lo mezclo. Zulema, moitas gracias. Manuel estaba tarareando tamén a canción. Sí, tamén se acordaba del...
Tamén, claro que sí. Zulema, moitísimas gracias, un bico moi forte, unha aperta moi forte a todos os galegos tamén que están aí. Como lle dicía Ricardo, hai que reunirse e celebrar tamén ese 15 de agosto a Festa da Asunción, a Romaría da Asunción, xa que non poden estar aquí, polo menos coa emoción e sentindo moi forte a emoción que se sinte tamén aquí. Vale, Zulema? Nunca nos olvidamos de España, recordamos todo como cuando estábamos allá. Seguro que sí, teñen vostedes máis recordos seguramente que moita da xente que aínda segue aquí. Zulema, moitísimas gracias e moi bons días. Recuerdos a